8:20 da tarde, todo Xinzo encantado, toda Galicia encantada, porque saía a pantalla aí da Limia no 10º de lotaría da Lotería Nacional deste sábado. Pero Rocío, mira aquí… Falas en pasado. Onde viñeron, bueno, deixarei, puntos suspensivos. Xinzo de Limia, Ourense. Ourense, que me salma Ourense. Ourense, Xinzo de Limia, Ourense. Castelanizados os topónimos. Mal, todo mal, que a lei de normalización lingüística é clarísima. Topónimos, nomes de rúas, de lugares, a única forma oficial correcta é a galega. Xinzo de Limia, Ourense. Isto non existe. Non existe, pero é que, sabes que pasa? Que tamén están bastante enfadados en Xinzo porque din que a foto da pantalla que sale no 10º nin siquiera foron a sacar a Xinzo, nin é unha foto de Xinzo, que é unha foto dunha pantalla que lle fixeron nun museo de Madrid. Claro, están todos enfadados, nós hoxe fomos ata ali a preguntar, bueno, atopamos opinións de todos os tipos, está o que non vai a mercar o 10º baixo ningún concepto, porque di que é unha aberración, e hai quen di que, bueno, que vai a mercar o 10º, inda que sexa pa ter de recordo, e sobre todo, por se toca, que nunca se sabe. Que che parece ver isto así? Entendes o enfado da xente daqui? Bueno, sí, realmente parece que está justificado, sí. Tiene que haber sido Xinzo, han puesto Xinzo. Xinzo, pero quere que poña? Xinzo. Xinzo. E que che parece a ti que o puxeran mal? Pono aquí diante, Bueno. Está lo vendo por primeira vez? Bueno, hai que fixarse bastante tamén. Pues nada, mal. O sea, quero decir que o nome o que… Bueno, eso está mal. Herminio, a lotería nunca tantos disgustos trouxera, Que é o que está pasando? Que a toponimia que vai lucindo no 10º deste sábado, que se refire á pantalla de Xinzo, pois ven como Xinzo de Limia e Ourense, cando a normativa lingüística dinos que pois, a toponimia correcta é Xinzo de Limia e Ourense. Iván Prado, como secretario da Asociación Cultural A Pantalla, isto a vos afecta-vos directamente, non? Sí, claro. Ainda que a máscara estea ben e o nome da pantalla tamén estea ben posto, que o topónimo da nosa vila non se utilice como oficialmente, bueno, pois é unha teima que levamos moitos anos intentando solucionar. Home, solo pola pantalla xa imagino que é Xinzo, aunque non puxera Xinzo de Limia. O que sí que é verdade é que Xinzo non nos representa, non? Como pobo, non somos Xinzo, seremos Xinzo sempre. Este, podemos chamarlle xa un erro Sí. que nunca pasara, non? Non, o erro lingüístico non, pero é que non debería pasar, porque para eso está máis a normativa lingüística e hai controles que debería evitar que estes riscos, estes fallos pasaran. Pero bueno, que non é Xinzo, eso está claro. Quede claro. Moita xente que está comprando para ter o 10º de recordo. Como toque, que crees ti que pasará si toca chamándose Xinzo de Limia? Pois sería maravilloso. Ti comprarías este 10º? Eu non. E si toca? Se toca, é unha trampa, para que o queres. É onde vai que ir a comprar a administración. Administración, claro. Pois iremos a por él, entonces. Xa o ten medio Xinzo. Vale, pois vamos a por él. Onde terminou? Ten un 5. Hai que eres o mismo. Toma o noso, muller, que o noso era de decoración. Sí, mira, este xa teño. Como toque ese, arrepinto meu,